Ola, que tal, señoras e señores? Chegou o momento da cociña en directo, son as 6:30. Cociña en directo na televisión de Galicia, no voltas co prato, as receitas e cousa vosa da xente que está na casa, os cociñeiros. Xa os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. Vamos! Vamos! Que tal, como estás? Estades ben? Super ben. Eu estou contentísimo hoxe. Estou realizado como persoa. Que os saibades, Non porque estuve presentando quen anda aí, que tamén está moi ben. Estou guapo, verdad, que a veña americana. Sí. Que vos apetece cociñar? O que manden. O que manden? Sí. Pois mirades se van mandar, porque imos viaxar á vila por excelencia. Imos ver que é o que nos trae Noelia de Arzúa. Ola, son Noelia de Arzúa e hoxe traemos unha receta de arroz con leite. Poño a cocer o leite con unha peliña de limón, un palito de canela. A continuación, botolle ali o arroz, deixo cociñar un pouco, añádolle leite condensada e un chorriño de nata. Nada, deixalo enfriar e a servir con uns polviños de canela. E está riquísimo. Dicía un amigo meu que Arzúa manda e o resto anda. É verdade. Hoxe Noelia propónnos un arroz con leite maravilloso, que é algo que sempre temos no recetario, non? Que é algo típico en Galicia, eu creo que no mundo inteiro. E ademais, riquísimo. E fixadevos que bodegón temos por aquí, A cantidad de produto que temos. Temos o arroz, a canela, azúcar moreno, aromáticos moi importantes. A ver, rapaces, como lle damos a volta a isto? Canela, laranxa, limón. Como lle damos? Eu vou facer un arroz con leite, pero a partir dese arroz con leite despois vou a facer unha torta. Unha torta? Unha torta de arroz con leite, sí. Saltou a noticia, Galicia. Merche vai facer unha torta, algo que nunca fixo. Nunca, a primeira vez. Pero unha torta de arroz con leite pode estar moi ben, Pode estar moi ben. E Xulio? Pois eu vou facer un arroz con leite, sencilliño, e despois vou utilizar unha pataca para terminar. Sen carne. Que? Como se che queda o corpo? Cocida. Cruda, cruda. A ver, vas a utilizar unha pataca? Para terminar a receita, xa verás. É unha... Eu contigo xa son prudente agora, sabes? Porque ás veces asustasme. Claro. Entón, vale, vou ser prudente. Pero, bueno, entendo que ides facer o arroz con leite, vámoslo facer entre os tres. Sí, ímoslo facer. Queredes? Sí, eu penso que sí, porque... Imos facer un tradicional e a raíz de aí, a partir de aí... Cada un que vaya para o seu sitio. Ah, pois moi guai, vale. Pois veña, que precisamos, rapaces? Pois mira, leite, o arroz pode levar ti, o que leves. O leite, se é da casa, moitísimo millor. Quero Claro. dicir, se a xente ten vacas na casa, que utilices leite, non? Toma, colle. 2. Sí, Pero toma, máis xa non. colle. Eu levo a canela en rama, Toma, limón, colle. laranxa. Sí. Vale, algo máis? Un pouco de canela. Un pouco de canela, sí. Que ainda de canela, como me sí. cae agora, xa verás. Así. A laranxa. Toma a naranxa. Algo máis. Podemos ir xa. Sí, poder. No, ahora xa vou eu. Xa vou indo. Mira como campas, Con tranquilidade, Con tranquilidade, con estilo e elegancia. A ver. Veña, toma. Aí. Colle de aí. Vale, como comezamos un arroz con leite? Veña. Queredes te poñer aquí, Merche? Para estar aquí de ao lado Prendemos de xa. Xulio. Mira. Bueno, primeiro vamos a quitar as raladuras das froitas. Veña. Para Vou coller o pelador que aromatizar. teño. Vale. No, teño aquí un coitelo, Merche, que vale, Vale, primeiro collemos a parte de fora dos cítricos Eso é. para aromatizar, non? Sí, laranxa e limón, non? Que é algo que lle gusta Un poquinho de moito a laranxa e un Merche, poquinho de limón, aromatizar. de limón. Sí. O leite, verdad? Bueno, neste caso é o que lle vai dar a gracia o arroz. Vale, non? a xente que está na casa, aínda que hoxe parece que nos levamos ben, nada máis lonxe da realidade, odiámonos moitísimo, así que, por favor, chamade ao teléfono do programa e comentade como facedes vos o arroz con leite. Despois, Xulio e Merche van a facer de maneira distinta, así que se queredes falar mal de algunha das receitas, aínda que van a estar boísimas as dúas, se queredes, ou eu que sei, ou queredes facer unha receita distinta do arroz con leite, por favor, chamade, contade aí no teléfono do programa e imos repartir cartos, Vale. 50 euros dunha vez e 50 doutra. Por favor, aí tedes o teléfono do programa. Veña. Bueno, pois mira, reladura de laranxa, reladura de limón, unhos pauciños de canela. Os paus de canela ao gusto. Depende do que che guste, claro, se che Claro. gusta máis canela, senón... Eu son caneloso. Ti es caneloso? Son caneloso. Bueno, Sí. en este caso, unha parte de arroz por cada 10 de leite. O sea, por cada litro de leite, Por cada litro de leite, 100 gramos de 100 arroz. gramos de arroz. Vamos a utilizar 2 litros, un para cada un, entón utilizamos 200 de... Vale. Isto está xa quentando, está o 5, puxino. Hai que botar o leite. Queredes No, vamos máis? a dar un poquinho máis, Canto digo? unha vez que ferva, vamos... Manchaches, non Vamos dixen nada, pero manchaches. Canto botache?
200, sí, hai que botar Hai que botar os 2 litros. Así, Vale, así para traballo. que cociñas. Está fresquísima esta leite, eh? Leite galego, Leite fresco moito, enteiro. canto mellor sexa o leite, mellor vai a salir o arroz con leite. Por eso digo que se tedes na casa Leite fresco. explotación leiteira ou tedes vacas... Non escancies, cañotas, que estás salpicando. Bueno. Aí, ó. Ti tamén... non Despois podo- quedame isto feito un... Escoita, non podo atender a presentar e a facer ben isto tampouco, eh? Pero fai ben, Independiente que che fai axude. ben unha das dúas cousas. Trae, que limpo. Veña. No, limpo, va. Entón, poñemos ahora, isto... mira, vamos a dar un poquinho de cancha e despois unha vez que ferva, baixámolo. Porque ten que ir, Vale. Va remexendo, ti? sí, ir remexendo. Vou facer eu a base da Vou mandar torta. a cañotas tamén que remexa, Vale, que moi isto ben. dá feito. Traballa. Vale, no, vou ir contigo a facer a base da torta, pero, mentres tanto, remexo aquí. Vale, entón, unha vez que ferva isto, botamos os aromáticos. Eso é. Deixamos isto a que ferva, e unha vez que ferva, que facemos? Nada, hai que irlo remexendo moi a menudo para que non se agarre. Ah, vale. Vale, unha vez que empece a ferver, vamos a baixar o lume, para que vaya despaciño, soltando o almidón, espesando, que queremos un arroz cremosiño. O sea, que o único que necesitamos é o que non tes ti, paciencia. Paciencia, Vale. eso é. Paciencia. Porque ma consumes. Porque che consumo. Pois como che consumo vou ver o que fai Merchi, porque Moi ben. xa me gastaste ti a min tamén. A ver, Merchi, a base da torta, vexo que tes galleta María de toda a vida, non? Sí, vou a facer unha base moi sinxela con galleta e con manteiga. Bueno, o sea Así que vamos como de clásico en clásico. Sí. O sea, 200 gramos de galletas, que é como un paquetiño deses, dos que veñen sí, os na paquetes. tienda, así un paquetiño, o un rolo paquete deses. da galleta María de toda a vida. Roc, ese paquete 200 enteiro, gramos non? e Ese 80 paquete gramos de manteiga. Vale. E poñemos aquí nunha bolsa porque vamos a darlle co rolo e a desfacer as galletas. Vale. Espera, axúdecho. Veña. Veña. Vale calquer tipo de galleta, quero dicir, Sí. as torradas estas tamén que son rectangulares, sabes, que se poñen na base da aboa tamén valen. Sí, ou A as min que gústame veñen máis a con María, A María está moi rica, pero sabes, unhas que son máis gordiñas, así tipo digestives, as desfan moi ben e quedan moi ricas tamén. E agora... Ou as galletas chegou o de momento chocolate. Dalle, veña. de cañota. Pode pegar así? Dalle, sí. Así? Dalle. Por favor, espera. Vou chamar a convidada do día de hoxe, porque quero que vexa como lle zurro, que pase, por favor, Noelia Darzúa. Un aplauso para ela. Hola, Noelia. Que tal? Moi ben. Vente pa aquí. Vente pa aquí. Queres darlle? A ver, un poquito. Tama, dalle aí. Aí, Noelia, aí, Noelia. Que se note, Ten xenio, como se nota que é de Rondeso. Ten xenio, sí. Ai. Moi ben, Bueno, moi ben, así. como ves, vouche deixar xa a Merchi, que é o que se che dá ben a ti e non a min. Como ves, estamos facendo arroz con leite, pero de maneiras así un pouco... especiais, sí, digamos, especiais. Eu creo que vai estar moi ben. Que che parece a torta, así, de primeiras? Home, por ahora non vexo moito, pero bueno. Bueno, vale, Claro. tes razón, Vai a tes estar razón. moi Pero que che rica. parece a elección da torta? Moi boa, Sí? moi boa, sí. Que crees que Se vai o estar arroz guai? con leite está Seguro rico, que sí, a o arroz con torta leite, vai a claro, estar. ten que O estar sea, moi rico. a clave desta receita para a xente que está na casa é o arroz este ben. Claro. Que o arroz con leite este ben. Sí. Ademais está moi de moda porque nos restaurantes é así un pouco máis de pijos, non? Hai moito arroz con leite. Sí. Sempre nos postres, sí. Hai moito. Eu Pois que frecuento esta- moitos deses restaurantes. Pois esta torta non é nada de pijos, esta é para facer na casa un día calquera. Por eso digo que é unha cousa super sinxela, é algo que se facía moito tamén nas casas, que se fai. Vou a derreter a manteiga, porque Vamos xunto coas galletas vai a ser a deixar base. sitio. Ponte aquí, non? Aí. Ponte aquí. Vale, manteiga tamén ao gusto de Xulio. Sí, ti crees? Sí. Non é moita, non é moita. Botaxe aquí, mira, 80 manteiga para aburrir. gramos, 80 gramos. Manteiga para aburrir. Mira pa aí. 80 gramos. Ai, Dios mío, veña. Isto tens que ir facendo. Doulle con algo, queres? Noelia, ti fixeste algunha vez torta a partir de arroz con leite? No. Dalle, sí. Oye, claro, non Estaba preguntas, ti esperando un usa, poquillo, claro. a ver que me mates, sí. esa jefa. É que... Ai, mira. Nunca fixaches torta, ti? Sí, torta sí, pero, Pero de arroz con leite no. non. Algúnha vez viches unha pataca de arroz con leite? No. Vale. Vai ser a primeira, sempre é a primeira vez, para todo, non? Por mira, mentres derretemos isto, vamos preguntar a Xulio que vai facer ca pataca. Vale, Merche, deixamos aquí con isto. Veña. Vente. A ver, Xulio, pasa, por favor. Pois mira, aquí estou remexendo, Ajá, ainda non ferveu. vale. E aquí estou facendo un caramelo. Un dos aromáticos que temos aquí é o limón. Vale. Vale, entón eu utilicei o zume do limón e mesturino con azúcar. Vale, para ter un caramelo de limón. Vale. E aquí é onde vai entrar en xogo despois a pataca, pero non che vou decir aínda como. Vale? Pero, a ver, esa pataca que tes, esa pataca, Esa pataca que é unha pataca bella, ves? unha pataca bella, sí. Eh? Vale. E vámoslo a utilizar, vale unha pataca bella,
Pero pode ser nova ou non? Pode ser nova tamén. Vale. Xa verás, non seas impaciente, para isto fai falta É paciencia. que estou nervioso, como non vou estar nervioso? Unha pataca con arroz con leite. Bueno, claro, eu dixen que a iba a utilizar, non que a ibas comer. Xa, bueno, pero estou nervioso. Igual é para remexer, pois se me rompo o pau. Veña, deixe Xa de verás. marear. Si, valo botar no café, como facía Miro Pereira. Que che parece a receita do arroz? Non sei, ole. Claro, Qué é maravilla. simplemente, ainda non ten azúcar ni nada, Eu, por exemplo, vou botar despois un poquinho de licor tamén. Eu quero cheirar o caramelo, A ver. Caramelo ten que cheirar un poquinho a limón. Así, Vale, moi ben. Mira, ves, o caramelo é moi importante. O caramelo é como os escaparates das tiendas de xoguetes, non se pode tocar, Que pasada, vale? Isto é... Podelo remexer así, pero sin meterlle ninguna culler nin nada. Ah, vale, Para evitar pero que se remexer cuarte. ti O limón así. tamén nos vai axudar a que non se cuartee, Vale. vale? Vale. Estás me enseñando moito hoxe, Home, claro. Hoxe estou moi Hoxe que estás ti traballador, aprendedor. Hoxe estou moi traballador, ves? Pois, e hai que ir remexendo por todas as partes de abaixo para evitar que se agarre. Claro. Tamén polo medio. É que noto como quere a veces, verdad? Claro, a veces quere, pero de eso se trata, por eso hai que movelo, para que non se... Sí, e notas así como quere agarrar. Pois dalle. Mira, entón eu vou facer a receta, vou engadir unha clara a punto de neve aquí para dar esponxosidade, que a receta dunha abuela, dunha compañeira nosa, que non me acordo como se chama. Moi ben. Hasta aí claváchelo. Enriqueta. Hasta aí Enriqueta. Xa me veu, xa me veu. A receita Xa de me veu, Enriqueta. xa me veu. Vale, pois mentras vamos dándolle para Mira o adiante azúcar como vai a cambiando de receita. color. Vale, ves como vai cambiando de color. Queremos un caramelo rubio, vale? Para que non amargue demasiado. Non sube, isto é porque está fervendo, pero ves como se vai tornando en rubio. Bueno, pois mentras llevas dando a receita de Enriqueta, voulle pedir a Noelia que, por favor, se sente na cadeira dos sufridores do Voltas co Prato. Un aplauso para Noelia Darzúa. Que grande, Que grande, Noelia Darzúa. Entón, o caramelo, que non se pegue. Eso é. É que tú... Que non se queime, isto que non se agarre, Que non se agarre, o único que necesitas aquí é paciencia. paciencia, e Vale. despois vou montar con calma a clariña de ovo. Unha clariña de ovo, nada máis. Nada máis. Sin azúcar e sin nada, porque Vale. xa vai ter azúcar o arroz con leite. Pois dalle que vou a ver que está facendo Merche. Moi ben. Teño un pouco de medo a Merche. Puxen as galletas coa manteiga derretida. Dinlle un par de voltas. Puxen na base Tense que ver. e apretei así un pouquiño. Na casa. Oh. Agora ten que ir á neveira, porque Vale. co frío a manteiga vai a volver a endurar outra vez e vai a facer unha base máis compacta. Chea, que vamos meter na neveira. Moi Sí. ben. E hai que... Canto tempo ten que estar? Nada, un ratiño, non moito. Un cachiño. Podemos pedir o pavo? Veña. Veña, va. Pois que só o pavo cando este listo isto. Veña, va. Para a neveira. Ponemos por aí. Vamos alá, pechamos, que se vai enfriando e, mentras tanto, que é o que imos facer nós? Imos coñecer se a Galicia lle gusta ou non lle gusta o arroz con leite. Eu digo que sí que nos gusta. Pero, bueno, a ver, Galicia, gusta ou non gusta? Riquísimo arroz con leite. Yo no lo hago en casa, aprovecho para comérmelo cuando salgo. Claro. Ai, o fixen estos días. A mí me sale moi bueno. Eu teño na nevera. Primeiro, botas o leite. Seguro que leite enteira. A veces sí, a veces no. O desnatado ou semi, para que quede máis cremoso. Ai, buenísimo. Una cáscara de limón e incluso de naranja. Tú lle vas añadindo a leite para que quede moi cremoso. Eu uso bomba que chupa moito. Hay quien lo deja pasar mucho, entonces no sabe. Más ben redondiño. Eu sempre utilizo ese para todo. Non sei. Cando o poño a enfriar en unha bandexa, non sei facer. Entón, azúcar que queiras. Y palitos de canela, importantísimo. Vainilla. Con unha capa de caramelo. E na máis. É na máis, unha capa de caramelo é na máis, non precisamos nada máis. Porque este bo arroz con leite, xa decía o señor aí no vídeo. A ver, Xulio, veixo que tes o arroz... Mira. Mira, o arroz, mira que cremosiño quedou. A maxia televisiva. Pasaron 45 minutos e deixámolo enfriar. Vale? 45 minutos remexendo para que soltara todo o almidón. Claro, pero eso son casi 2 horas, meu home. Espera, que se Bueno, vexa casi 2 horas. Aí, ves? Aí se ve. Mira que cremosiño, Super rico. E deixámolo enfriar cos aromáticos. Podo probalo? Non ten azúcar. Bueno, pero quero... Podes. Sí, pero Podes, quero probar a ver como vai indo. Eu quero probar a ver como vai indo, a ver. E agora vou coller unha parte para min e o resto Pero deixo cremoso para está, Merche. Claro que está cremoso. Bueno, vou ir collendo. Vai estar boísimo. E por iso quero preguntarlle á xente, veña, por 50 euros, que aromáticos leva o arroz con leite que fixeron os nosos cociñeiros? Que aromáticos leva o arroz con leite que fixeron os nosos cociñeiros? Por 50 euros. E non dixeron as respostas. Hoxe están guiadiños. Limón e laranxa. E canela en rama. un significado. E canela. E canela en Eres moi rama. listo, ti.
50 euros, comezade a chamar. E queremos ver ese caramelo, Xulio. Mira. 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 Está se vendo perfecto por aí, Vale, entón, mira. Ahora, antes de montar a clara, vamos a utilizar a pataquiña, vale? Como? Vamos a utilizar a pataca. Pa que? Xa verás. Mira, un poquinho de papel film. Vou facer a decoración co meu arroz con leite, vou a facer con ese caramelo e con esta pataca. Entón, mira. A ver... Vou a cubrir con papel film. Espera, isto se o quere facer alguén na casa, que estea moi atento, porque patacas sobranos en Galicia. Coller unha pataca e coller papel film. Papel film e pataca. E a ver que vai facer este home. E queda... Para, que vas facer? E agora que vamos a facer, isto para o día da festa, ou se queres sorprender un día... Espera. A túa parexa... Eu creo que é mellor así para que se vexa, mira. Sí, eu vou agarrar. Non, é que é mellor que o faga eu. Sí. Vale. É que isto queima moito, por eso. Pero eu só iba a agarrar a tixola. Pero fío en bar da miña man. Vale. Veña, aí vai. Agora, o que hai que facer é que nos faga un dibuixo finiño. Bueno, a este home chove, Eu, de verdad. É espectacular, o sea, é moi bonito, é espectacular. Ahora, non sei en que parte do teu cerebro saen estas ideas. Pois é, do cerebelo, creo. Sí, ese é o de equilibrio, está calado. Por eso, ahora teño que ter equilibrio. Do equilibrio de cabeza. No, pero é unha pasada. E agora isto, por eso fixen agora vou no deixar aí apartado, porque necesito que enfríe para poderlo desmoldar. Mira como mola o caramelo, Caramelo da casa, Azucre e zume de limón, nada máis. Bueno, alucino. Ves, agora, e o caramelo límpase máis fácil cando enfría, ves? Con unha espátula, fora, para a basura. Ai, Xulio, estarme deixando alucinado. Levas unha semana, desde que cumpliches 37, levas unha semana que estás incrível. E agora vou montar a clara a punto de neve, vale? Perfecto. Simplemente separar da xema e batir como sempre. Como se non houbera mañá. Vale, clara a punto de neve. Vamos ver que fai Merch, mientras tanto. A ver, queridísima Merch. O arroz con leite que me deu Xulio, engadinlle medio litro máis de leite. Por qué? Porque eu fago o arroz con leite cun pouquiño máis de leite para esta torta, vale? E con a torta grande, mira, esta vale. E agora voulle botar tamén leite de coco que tes que probar. Oh, encántame, leite de coco. Porque este vai a ser o último aromático xa. Por favor, leite de coco. E azúcar. Tamén, si está ali. Vamos a botarlle agora tamén. 100 gramos de arroz con leite para toda a pota, vale? 100 gramos de arroz con leite e leite de coco tamén. Non, 100 gramos de azúcar. Eso, de azúcar, perdón. O leite de coco imos botarlle para que sexa unha torta e que quede compacta. Estes son 2 sobres de callo. Vale, para callar o leite. Está boísimo. Botamos aí. Que rico está. Vai remexendo. Arroz con leite que leva leite de coco e leva 100 gramos, dixéchesme, de azúcar. E vaslle botar tamén callo. Sí, 2 sobres de callo. 2 sobres de callo ao leite de coco. Porque ten que callar. Primeiro vai ter que ferver e despois a neveira a callar. Esta receita, dígovos unha cousa, esta receita tedela que buscar nas nosas redes sociais porque vai merecer moitísimo pena, Isto está boísimo. Calquera das dúas, tanto a de Xulio como a de Merchi, tedela que ver nas nosas redes sociais no noso Instagram. Vale, a voltas co prato, aí, seguídenos. Aí. Veña. A lata de leite de coco cos 2 sobres de callado. E agora ten que ferver para espesar. Vale, isto pega, se non, no fondo. Claro, remésese porque o ter o azúcar, o botarlle o azúcar pega moito máis rápido. Sí, vale. Entón, nada, unha vez que leva o azúcar hai que remexer. Vamos chamar a Noelia a ver que lle parece isto. Veña, que veña, por favor, por aquí Noelia de Arzúa. Noelia de Arzúa, ven por aquí. Toma, dalle aí. Doulle. Vamos a ver que lle parece. Noelia, mira. Leite de coco. Azúcar, botoulle aí, azúcar por vamos. 100 gramos. Despois leva arroz con leite, leva 2 sobres de callo e temos chamada telefónica e 50 euros en xogo. Vamos a ver. A ver. Clic. Hola, que tal? Boa tarde, Cristina, como estás? Hola, boa tarde, moi ben. Eres de Ourense, da cidade das Burgas. Son da cidade termal, por excelencia. Que bonita é Ourense, Pois sí. Moi bonita. En Ourense comedes moito arroz con leite ou non? Pois sí, é un dos postres por excelencia nas xuntanzas familiares, non pode faltar o arroz con leite. É verdade ou non é verdade? É verdade. É verdade. É de sempre.
Bueno, pois eu, Cristina, quería che dar 50 euros se acertas a pregunta. Ti que dis? Digo que limón, laranxa e canela. Xo dixeches! Aceite o leite de coco. Moi ben, xo dixeches sin que che preguntase, así é como me gusta a min. Perfecto, Cristina. Perfecto. Bueno, Cristina, pois nada, tens que vir un día ao programa, vale? Vale. Ven por aquí, veña, un bico xigantesco para ti, un bico xigantesco para a cidade das Burgas, para Ourense. En canto poda, que teño uns asuntos pendientes, aí me tedes a Perfecto, nos encantadísimos de que veñas, un bico enorme. Un bico e saúdos á familia e aos amigos. Vale, veña, chao, chao. Escoitaches iso. Adianteime. Esta muller sacou a base sin soar o pavo. Un desastre. Torta de arroz con leite. Unha vez que tes a base fora, despois de enfriar, que faz con ela? Ves que está fervendo? Sí. O callo en principio xa está actuando, entón solo temos que verter o arroz con leite na base da torta. Podías axudar, sí? Mira, sabes que podes facer? que podo Para facer? que non levante a galleta, pon así. Así? Sí, un poquinho máis para baixo, eu vou a botar o arroz con leite sobre. Truco para a xente da casa. Para que non levante. Poñer así. Sigue fervendo. Oi, sí que ferve. Oye, quieto. Quieto. Por que salta? Como mola, cañatas. No, estou alucinando, con estas cousas. Ferve sin lume. Increíble, ferve sin lume. A maxia da tele. Chove E agora sin ten que ir a leveira. Moi ben. Pero ti estás... 2 horiñas mínimo, vale? Espera, aí está. Aí está. En 2 horas xa temos a torta feita. Claro, a refría, esa se convertiu nunha torta de verdade. Ai, Dios mío. Aí estamos. Mira, fixadevos como quedou isto, Vale, pois nada, mira, mentres ti vas meter iso na neveira, vamos xunto a Xulio que hai que rematar con ele. A ver, Xulio, contanos. Bueno, mira, eu batín as claras, e xa teñen enriba do arroz con leite, ahora vou ir incorporando pouco a pouco para que non se me caian as claras. Vale. E vou botar un groliño de alegría. Un pouco de... Que é iso? Un nada de coñá. Un nada de coñá. Coñá, vale. Pero bueno, a mí gusta co coñá, podese facer con cuantroc ou que... un licor de limón. Esta é moi boa idea. E botaches azúcar tamén, ou non? Sí. O sea, que leva, canto? O ideal é botar o azúcar, pois para ese arroz que fixemos, uns 200 gramos. Vale. O ideal é botar o azúcar xusto cando se retira do lume. Unha para que non caramelice e outra para que enfríe con ese azúcar. Botaches 200 gramos e despois batiche la clara ao punto de neve. Eso é. E agora botaches un pouquiño de coñá. coñá. Un pouquiño de coñá e agora simplemente estou integrando, ves como queda de cremosiño esponxoso? Vale. Que che parece? Pois... Ben? Noelia, vale ter difícil, Pois eu creo que sí, Vouche pedir que te sentes por última vez porque lle vou contar a Galicia 4 cousiñas sobre arroz con leite, vale? Un aplauso para Noelia Darzúa, que está con nós hoxe na Volta ao Prato. Ai, o arroz con leite, que é un invento, segundo di, moi antigo que polo visto chegou á península cos árabes. Mesturar arroz, leite, algo de doce e aromas é algo propio de moitísimas culturas. E non me extraña, as cousas ricas gustannos a todos en todo o mundo. En Italia e España, por exemplo, case sempre lle engadimos para aromatizar casca de laranxa ou limón. Pero atención, en Alemanha sei que leva mazás. Na France, caramelo. Digamos que cada país pois achega o que máis lle gusta. Será por iso que na Argentina fan arroz con leite con doce de leite. O sea, eso xa, vamos, iso ten que estar de lamber os fuciños. E onde aquí poñemos canela, pois no Caribe resulta que poñen coco como merche. ¡Coco! Pero se vos digo isto, ou se vos resulta raro, anuncio que en Irán, atención, en Irán leva azafrán. Será pola rima, claro. Xa vedes que sobre gustos non hai nada escrito e por iso ten tanta graza o noso programa de hoxe. Veremos quen conquista hoxe o padal da nosa convidada de Arzúa. Unha torta de arroz con leite ou un arroz enreixado. Vamos, Xulio. Vamos, Xulio, falando de reixas. Pois mira. Un arroz enreixado, a ver como va a facer esa reixa. Mira que melosiño está. Pois entón, agora ben, hai que ter simplemente un pouco de cuidado. Para que non che rompa o caramelo. Para que non nos rompa o caramelo. Pero vamos a intentar que nos salga todo enteiro. O sea, aí esa é a reixa que fixeche con caramelo e camundo da pataca. É capataca. O sea, capataca, perdón. Capataca que fai de molde. Vale. Aquí non hai... A xente que non se asuste porque teña plástico, que non hai problema de que o plástico quede no caramelo. Espero, non debía. Espero, non debía, non hai problema. Espero, non debía. Non debía. Aí está, como vai salindo enteiro. ¡Hala! Que maravilla. Isto é como unha joya, Sí. Unha xoia culinaria, acaba de facer aquí Xulio. Mira que chulada. Está o público mirando para ti, estaba veando. Bueno. Noelia, por favor, agora sí, tens que levantar xa para vir probar e tens que ver isto, Noelia Darzúa.
Encántame dicir, de Brandeso, parroquia de Arzúa. Parroquia de Arzúa. Mira para aí, Eso dá pena comer. Mira, este É que dá, poquinho no, de pena cacao. non dá tampouco. Pena non dá, pero vamos, que así vendo apetece. Ou non. ¿Qué te parece? Vamos á zona de Precioso. probar. Vente conmigo, vamos á zona de probar. Ai, Dios mío, Noelia de Arzúa, ponte aquí. Póñame Ponte aí. aquí. Ponte aquí. Mira a torta de Merchi. Despois de enfriar na neveira. O arroz con leite de Xulio. Con esa grella que lle fixo. Vai probando, por favor. Vou probar. Vai Para probando. rompelo, dalle un golpe, que te rompo caramelo así. Eso. Hola. Hola. Vale, pois mira, mentras vas probando, vamos a soltar a segunda pregunta á xente. Quen lle botou leite de coco á súa lambetada? Quen lle botou leite de coco á súa lambetada? Quen lle botou leite de coco á súa lambetada? Por 50 euros, veña, comezade a chamar a xente da casa, Por favor, chamade a xente da casa, vale? Que queremos repartir cartiños. Mira, aí está. Vamos alá. Hola, que tal? Boa tarde. José. Estás aí, José? José de Ames. José de Ames. Nada, claro, é que empezou a cheirar iso e a ver o programa e desmayouse. Deulle un parraque. José, última oportunidade. 3, 2, 1. Non estás? Pois nada, non hai 50 euros, que pena. Bueno, vamos alá. Xa. Noelia de Arzúa. A tensión da vila da que en un futuro serei alcalde está en ti. Todo o mundo mirando agora mesmo en Arzúa o voltas co prato de televisión de Galicia. Noelia, quen vence o arroz enreixado de Xulio ou a tarta de arroz de Merchi? A ver, están os dous moi bons, pero eu sigo co arroz tradicional de Xulio. Xulio! Vence o voltas co prato do día de hoxe. Noelia, moitísimas grazas por estar. Pasáchelo ben? Moi ben. Pois foi todo un placer. Nós marchamos, o luns hai máis. Quen anda aí, verán? Moitas. Quen anda aí, nunca anda aí, verán? E hai máis a voltas co prato. Quedan agora coa hora galega. Chao. Chao, luns.